Ao longo desta semana estáse a desenvolver en Rianxo a 7ª edición do Festival Vila do Mar máis alá dos muros. Esta proposta, financiada pola Deputación da Coruña en colaboración co Concello, busca promover a arte mural de gran formato ao tempo que se recuperan espazos degradados. 7 anos nos que a paisaxe rianxeira foi mudando gracias a este festival, a través do que se lle dá vida a moitos muros, a moitos lugares que están tristes, por así decirlo, ou polo menos que non teñen a iluminación e a alegría que transmiten estas obras de arte. Durante estes 7 anos foron moitas as creacións que se fixeron. Nesta edición sumaránse outras 3, esta que temos aquí ás nosas costas en Asados, outra na zona da Martela, en Rianxo, e outra en Buía, nun dos laterais da escola de Buía. Todos os anos pasan por Rianxo, gracias a este festival, artistas internacionais de primeiro nivel no ámbito do muralismo, e, por tanto, tamén poñen a Rianxo nese mapa internacional. Son 3 os artistas que nesta edición están a plasmar as súas creacións nas paredes rianxeiras: Alejandro Mosquera, Lula Goce e a argentina Agustina Xoán, que quixo con esta obra representar os vínculos de Galicia e Argentina nun homenaxe aos emigrantes. Quería representar como la relación que tiene Galicia con Argentina, ya que yo soy de Argentina. Entonces, una mezcla de símbolos, por ejemplo, la rianxeira, que estaba mirando como al otro lado del Atlántico, y de la mitad del mural para ahí aparece la flor nacional argentina, el sol, muy propio de la bandera, y un poco era como hacer un homenaje como a los inmigrantes, a la migración, y bueno, la relación que hay tan estrecha entre Argentina y Galicia, y también bueno, que Castelao es de aquí de Rianxo, y bueno, gran parte de su obra también la acogió Argentina como refugiado político, digamos. Entre as novidades deste ano destaca a realización dun mural colaborativo xunto coa Asociación As Púrpuras, unha proposta que reforza a aposta de Vila do Mar pola creación compartida e a participación da comunidade. A programación completarase cunha masterclass impartida por Camilo Seira, na que o artista amosará o proceso de creación dun mural elaborado con musgo, así como unha xornada especial de peche o 11 de xullo, organizada en colaboración con Rockin Rian. Haberá 2 roteiros teatralizados polos murais de Rianxo, un percorrido en barco pola ría e unha programación musical que despedirá esta 7ª edición do festival.